De novo na terra, contámoslles agora a historia dun mestre galego que leva anos percorrendo o mundo a pé, en barco e en bicicleta. Quere demostrar que é posible facelo con pouco diñeiro e sen medos. Agora pedalea cara ao Sáhara e comparte as súas aventuras en galego na súa canle de YouTube. Todo o que precisa para percorrer o Sáhara vai nas alforxas da súa bicicleta. Unha é dormitorio e a outra é armario, roupa. E despois adiante unha é cociña e a outra é tecnoloxía. Este mestre aventureiro deixa as aulas por uns meses, pero a súa viaxe será a mellor das ensinanzas para os seus alumnos. Poderei andar un paso? Vos credes que poderei? Podémoslo enfocar polo lado de xeografía, polo lado de que viaxar non é tan caro como eles poden pensar. A miña interacción en países musulmanes tamén faga que eles aprendan algo desa cultura que ao final está aí ao lado. Leva 8 anos viaxando, empapándose da xente que atopa, a que mesmo lle fala en galego. Da maneira que te comunicas a veces son xestos, son, eu que sei, o contexto. Entón digo, para que vou falar inglés tampouco me entenden? Pois falo en galego directamente. Gambia, a Patagonia, o Brasil, Irak, percorreu medio mundo convertendo as dificultades en aprendizaxes. Pero sempre acaba aparecendo alguén que che axuda e dai sale unha historia boa. Ou, por exemplo, unha que recordo con especial cariño é que fun á casa de Mujica, do expresidente de Uruguai, que recibía viaxeiros e foi unha experiencia brutal. Así o despediron os seus alumnos, agora poderán seguilo na súa canle co mundo a voltas, unha ventá aberta ao mundo que demostra que viaxar sen medos e presuizos é posible. Pero facendo sempre dunha forma responsable.